O sector turístico de Sanxenxo comeza a ver a luz, cando xa calculaban que as perdas económicas polo impacto do coronavirus na campaña de verán poderían superar os 30 millóns de euros. Os primeiros pasos na desescalada animan o optimismo. A partir da última semana de xuño, mes 6, ou a primeira de xullo, julio, mes 7, que pode ser que hai xa, porque hai xa un pouco de movimento, non? Eu que si podo dicir é que hai hoteles en Sanxenxo que o mes de agosto pois teñen moitísimas reservas, por non dicir que están cheos o mes de agosto, o sea, eso quere dicir que hai clientes fieles, que hai persoas que queren vir aquí, que queren disfrutar de Sanxenxo. Por iso, Martín aposta por traballar no reforzo da marca Sanxenxo. Achegar seguridade aos seus visitantes é fundamental, polo que o Concello reforzará as medidas de limpeza e desinfección nas rúas e nos servizos públicos. Tamén plantexan outras, como establecer aforos nas zonas máis concorridas. Por exemplo, poñemos un exemplo, o Porto Deportivo de Sanxenxo, pois aí na nocturnidade, na movida, por chamarlo de alguma maneira, entran miles de persoas. No, pois este ano seguramente poñemos un sistema de control que cando a xente que pasou por aí a certas horas da madrugada, pois a 1 da mañán ou a 2 da mañán, que están os locales abertos, pois non podrán pasar máis persoas que os aforos que teñan os locales permitidos nese momento, para que vas a ir ali. A hora de paseo, a tarde ou a mañán, eso sí, pero polas noites non, temos que controlar todo eso moi ben, non? Que non se nos vai a estender as mans. Ademais, o Concello foi seleccionado como destino nun plan piloto para transmitir confianza ante o COVID-19, un estudo de Segitur que busca proporcionar ferramentas globais e normalizadas para que Sanxenxo poida comunicar e distribuir digitalmente información relevante, en detalle e actualizada sobre a situación sanitaria aos seus posibles visitantes. Pero que nos hayan elexido nós, pois é bo, home, somos o primeiro destino turístico do norte de España por pernoctacións, polo tanto, creo que somos unha marca importante tamén para facer un estudio, non? O Goberno local tamén elaborou un plan piloto para aplicar medidas de control nos concorridos areais do Concello. O proxecto darase a coñecer mañá.